Puxo xa lógica e Obradoiro non puido co líder no Sar. O Río Natural Monbusca eu ante o Madrid. O cadro santiagués aguantou o ritmo ata o terceiro cuarto. Aí, J.C. Carroll conectou unha serie espectacular que rompeu o encontro. O Madrid marchou no marcador, elevou unha victoria no Sar con testemunhas de excepción, con pelegrinos ilustres na bancada. O partido contou coa presencia dun espectador especial. Terry Porter, o mítico base de Portland dos anos 80, foi investido co atrezo do peregrino. Capa, casato e sombreiro. Porter vai facer as últimas etapas do Camiño de Santiago dentro do proxecto O Camiño Acaba no Obradoiro. Unha promoción internacional da Ruta Xacobea é un fin solidario. Recadar fondos para a Fundación Heracles. Porter recibiu o agarimo de todos os presentes. I've always thought about it and wanted to figure out how I can do it, and so I partnered with the team. And they wanted to kind of bring more attention to it, so I thought it was a great idea and a great project. O matinal no Sar tamén deixou ver a que vai ser a camiseta do Obradoiro para a vindeira edición da Copa do Rei. Entre os aficionados houve división de opinións. Que sí, que non, ese azul. Segue sen un escudo oficial. En fin, oito mellor disputar do partido. Cada canasta do Obradoiro foi celebrada con súbilo por unha bancada con moitas gañas de festa. A medida que avanzaba o partido, a cousa pintaba da cor da camiseta de Gustavo Ayón. O mexicano estivo en plan Pancho Villa. Arrasou con todo. Moncho Fernández buscou un antídoto. Chago, estás a ver o que fai? Quitón, hai que paralo como sexa. No outro lado, Pablo Laso tamén buscou unha solución. James, mosqueate cos árbitros que andan dormido. Dito e feito. E aí acabou a historia. James sacou o fusil, apuntou e disparou. O Madrid dixo adeus. Bon camiño. Pablo Laso acabou satisfeito co xogo dos seus homes, non tanto Moncho Fernández, que agardaba plantar máis batalla. A rabia non haber competido un pouco máis. Sabemos que ganar a Madrid é moi difícil, ¿no? Pero nos gustaría haber competido máis tempo, ¿no? Se hai algo que tiene este campo es que apoya a su equipo hasta el último momento, y ellos han luchado hasta el final por bajar la diferencia. Me voy muy contento, sé lo difícil que es ganar aquí y valoro mucho el haber conseguido esta victoria.